non podemos continuar como no século XX, construindo povos para os vehículos. Os povos son para a xente. O espacio público é un dereito. E temos que traballar para recuperar aquelo que un día ocuparon os vehículos como donos absolutos do que é noso, das persoas. Esa avenida vai a quedar espectacular. Vai a haber un cambio transcendental na Illa de Arousa. Pasamos de ter unha rúa principal dentro do noso casco urbano anquilosada no pasado, que bueno, nos xera moitísimos problemas tanto de circulación rodada como de uso por parte do peón ou da propia bicicleta. Esta é a actuación, vamos a facer unha zona de convivencia sobrelevada con prioridade peonil, onde se crea un itinerario peonil continuo, agradable e amable para os colectivos máis vulnerables, permitindo únicamente o tráfico rodado nun sentido de circulación, coa intención de reducir o número de vehículos que pasan pola avenida, reducindo así a contaminación atmosférica, a contaminación acústica, e collendo ese espacio, realizando unha transformación integral, potenciando desta forma tamén a atracción a esta avenida de peóns, de vida, de actividade, potenciando o comercio local. A maiores se renovan todas as redes existentes e se soterran as redes existentes ahora mismo en aéreo, como son o alumeado público, electricidade e telecomunicacións. Tanto o goberno local da Illa como o goberno da Deputación de Pontevedra estamos transformando equipamentos, dotacións, infraestructuras, facendo que a illa aínda sexa máis fermosa do que é. Unha vez que remate esta obra, non vai haber quen recoñeza ese espacio público.